Ultimato a Gonzalo Durán. O PSOE pídelle ao presidente en funcións da Mancomunidade do Salnés que convoque xa o pleno de constitución do ente comarcal. Os socialistas non ven ningunha razón para que Durán pospoña ese pleno ata setembro. Que tal, saúdos? No PSDG consideran que Durán está a amosar unha falta de respecto institucional que atenta contra os principios de consenso da Mancomunidade. En menos dun minuto ampliamos. Agora titulares. 7 dos 10 detidos na operación antidroga desenvolta estes días na comarca do Salnés xa declararon os xulgados. Non se prevén máis arrestos. Desencontro entre o alcalde de Ribeira e o de Vigo pola candidatura das Illas Atlánticas a Patrimonio da Humanidade. O rexedor ribeirense pide a Xunta que manteña a proposta conxunta. Un taxista do Grove acaba de poñer en marcha unha iniciativa para garantir a seguridade das mulleres unha vez que baixan do seu coche. Comprométese a agardar a que entren na casa se teñen medo. Noia acollerá mañá e o venres a 20ª edición do seu Festival Internacional de Jazz. No encontro participarán destacados grupos e solistas a nivel europeo. Mañá en Carragueiros disputarase a terceira edición da Travesía a Nado Illa de Bensa. A proba está organizada polo Concello en colaboración co Club Náutico de Boiro. Os socialistas do Salnés reúnense para pedirlle ao presidente en funcións da Mancomunidade que convoque o pleno de organización do ente comarcal. Os representantes do PSDG non ven ningunha razón para que Gonzalo Durán aprace esa sesión ata o mes de setembro. Consideran que é unha falta de respecto institucional que atenta contra os principios de consenso da Mancomunidade. O presidente en funcións da Mancomunidade do Salnés tiña ata o día 15 de agosto para convocar o pleno de constitución do ente comarcal. En lugar diso, Gonzalo Durán apraza o pleno ata setembro agardando a que se resolva a reclamación feita pola elección dos representantes do Concello de Meaño. Unha decisión que non comparten os socialistas. Dende logo entendemos que é unha falta, xa como mínimo, unha falta de respeto institucional en algo que é unha composición voluntaria de concellos, que alguén se poda arrogar ese tipo de decisións, como menos tería que ser unha decisión adoptada dunha maneira consensuada entre todos os alcaldes que formamos parte da Mancomunidade. Os socialistas non ven ningunha razón para aprazar o pleno de organización. A realidade é que non se fixo, que se comunicou a algúns concellos con unha carta que breve, casi parecía un tuit ou un WhatsApp, no que nos di que queda suspendido sine die o pleno da Mancomunidade, a ver se en setembro terá lugar, sin ningún tipo de fundamentación o informe xurídico, polo menos que nós teñamos coñecemento, pois que avale esa decisión. Por iso, dende o PSDG piden ao presidente en funcións da Mancomunidade que convoque xa o pleno de Constitución. O que lle pedimos é que o máis democrático é convocar ese pleno canto antes para que todos os representantes da Mancomunidade do Salnés podamos elegir a quen queremos que sexa o próximo presidente ou presidenta da Mancomunidade do Salnés, que non nos trasladen a nós os problemas que ten o Partido Popular. Os socialistas tamén responden ás acusacións de Gonzalo Durán de estar aceptando os votos duns tránsfugas. Nos gustaría saber que opina desto o alcalde de Meaño, que terá algo que decir. Non sabemos que opina, se está de acordo ou non está de acordo con que Durán convoque o pleno da Mancomunidade. E en todo caso, se falamos de transfugismo no Partido Popular, e Durán o que ten que facer é lavar os trapos sucios do seu partido na casa e aclararse entre eles e non tratarlle de trasladar aos demais os seus propios problemas. O PSDG agarda que Durán convoque o pleno de organización da Mancomunidade do Salnés. En caso de que non o faga, os socialistas valorarán outras medidas a adoptar para desbloquear este conflito. Non se prevén máis detencións no marco da Operación Mansalva que se desenvolveu estes días contra o narcotráfico na comarca da Arousa. Así o asegurou o coronel xefe da Comandancia da Garda Civil de Pontevedra. Simón Benzal explicou que as persoas que estaban a ser investigadas xa foron detidas e pasaron á disposición judicial. Un deles fixo no xulgado mixto número 4 de Cambados en funcións de garda. Tras prestar declaración quedou en liberdade a disposición do xulgado competente como investigado por un delito contra a saúde pública. Os outros 6 detidos declararon ante o xuíz de Vilagarcía. Nun primeiro momento, no marco desta operación, detívose un total de 10 persoas, pero 3 foron postas en liberdade pola Garda Civil tras tomarlles declaración. A operación está a ser dirixida por un xulgado de Levante e atópase baixo o segredo xudicial. As pesquisas apuntan a que a organización traballaba en Arousa, Valencia e Portugal e transportaba cocaína en dobres fondos de remolques. Na comunidade valenciá, os axentes incautáronse de 300 kilos de cocaína, mentres que en Portugal decomisáronse case 200. Entre os detidos está un veciño de Cambados que os investigadores consideran o líder da presunta rede.
Bueno, pois a Fundación Galega contra o Narcotráfico celebra o éxito desta operación. Tanto o seu presidente como o director xeral de Xustiza da Xunta, de Visita Mila García, entenden que compre seguir traballando na loita contra a droga. Fan especial fincapé na educación á xente máis moza. Contentos, pero non sabemos que é a punta do iceberg, non? Isto non é Sicilia, nin é os anos 80, pero hai moito que facer, non? Cerquiña nos, moi cerquiña daqui, en todos os sitios. Nos alegra moito e creemos no traballo. Nos fastidia moito de que a xente moza se siga metendo en eso, non? É dicir, que unha vez os que xa se meteron isto, pois é como as cosas buenas, el que se mete a vez repite, non? El que prueba repite, non? Pero que xente moza que xa sabe a onde vai eso, xente moza que sabe que vai a contaminar a súa vida para sempre, que se meta en eso, pois nos dá máis razón para traballar máis. Alegrarnos de que esta lacra pois teña un control policial e poidas a través das investigacións das forzas de seguridade dirixido por os órganos judiciais pois poñerlle coto, cosa que se ven facendo desde fai moitos anos. Bueno, pois a Fundación Galega contra o Narcotráfico e a Xunta renovan o seu convenio para a xestión dos bens incautados procedentes do tráfico de drogas. Este servizo recaudou dende o pasado 2016 case 160.000 euros. O Servizo de Xestión de Bens Decomisados ven avalado polos seus propios resultados. Dende o ano 2016 a toda agora foron xestionados case 70 bens, vendéronse 22 turismos de alta gama, un camión e tamén un barco. Estes bens incautados permitiron devolverlle á sociedade dun ou doutro xeito case 160.000 euros. Esta mañá, por quinto ano consecutivo, procedeuse a renovación do convenio de colaboración entre a Fundación Galega contra o Narcotráfico e a Xunta. Intentamos resolver a xestión dos juzgados, intentamos que sexa ejemplarizante para as novas relacións xuvenís. A Fundación xoga o papel de conexión entre os diferentes actores encargados de xestionar os bens incautados, dende os xulgados ata a Fiscalía, pasando polo Colexio de Procuradores da Coruña. Nos intentamos ser boas celestinas, poñer en relación todos estes actores para que, ao final, se cumplan esas providencias e se cumplan esos escritos. E, por suposto, evitar a depreciación dos bienes. Outra das vantaxes deste servicio é o retorno dos bens incautados coa cesión daqueles que non se venderon a entidades sociais, municipios ou forzas de seguridade. Hai moitas cousas que polas súas circunstancias ou polo estado do ben non se pode vender, di a Fiscalía. Entón, que nos dicen, bueno, pues, que o podan de maneira provisional ou permanente, pois facer un uso social e bonito, que eso ten unha posición social e unha aceptación na xente de que eso pois use protección social, a Cruz Roja, unha ONG, unha unidade terapéutica. Iso é moi interesante, darlle no talón de Aquiles a esta xente. A Xunta, pola súa banda, celebra os bons resultados deste servizo. Aquí en Galicia, a través da Fundación e coa colaboración do Colexio de Coruña, estáse facendo, eso quero resaltar, fomos pioneiros, logo a legislación tamén a nivel estatal creou isto que se referiu como a ORGA, que é un acrónimo dunha entidade estatal de xestión de estos bens, pero que está todavía pois en pañales, está iniciando a súa labor e, sobre todo, estáse centrando en bens da audiencia que están a disposición da Audiencia Nacional. Nos vindeiros meses, o servizo sacará pois xa 4 novos vehículos, un camión e outro barco de recreo. Malestar na confraría de Rianxo polos recortes impostos á pescaría do Xeito. O opositor rianxeiro verase obrigado a comprar cota para seguir pescando ou ter esgotado xa a estas alturas a súa cota. Non é normal que cheguemos a este punto de ter que andar a facer intercambio ou cambio de cuotas para poder ir pescar no tema do Xeito. Nunca se veu na historia do Xeito. Xa nos queixábamos de cando fora da gestión, que nos meteron dentro desa gestión da sardiña ibérica, e ora aos 4 anos incluso ora ter que empezar a comprar incluso cuota para poder ir pescar. Non nos parece lógico este sistema ao que nos están levando desde a administración desde Madrid, porque vemos que eles podrían a nivel de Europa poden intentar negociar ou presionar para que unha pesquería tan selectiva ou tan directa como é a do Xeito e tan tradicional estea asenta de gestións e de todo isto, porque non repercuta no esto da sardiña. O Pósito está barallando a posibilidade de comprar ou intercambiar cota con outras zonas que se a teñen e poder así dar resposta ás preto de 100 embarcacións que se dedican ao Xeito. A ver, en principio estamos nos movendo para que a xente poida ir traballar. Estamos mirando por barcos que poidan ter cuota no Golfo de Cádiz e estamos nos movendo así un pouquiño a ver se hai posibilidade de conseguir algo, porque é o que nos toca este ano. De cara ao ano que ven, na denuncia que fixéramos xa o ano pasado,
cando fixeran a exclusión deses barcos, a denuncia iba incluída tamén o tema de gestión, de reparto de cuotas e todo eso que nos toca a nós. O que vamos a facer é propoñer, se alguén está interesado en compra de cuota, que nos lo diga e que cantidad de cuotas estaría interesado en comprar. Normal sería que hasta finales de setembro que a xente ia aguantara. Os precios aguantan hasta esa temporada e incluso hai xente que se dedica todo o ano, pero bueno, hasta setembro sería idóneo poder aguantar. De cara ao vindeiro ano anuncian que reclamarán un maior cupo para o xeito, pois non entenden a discriminación a que están sometendo a esta flota. Nós vamos a intentar luchar por este reparto porque non nos parece xusto e claro, o cales nos está discriminando moito o que é o xeito. Máis actualidade, o alcalde de Ribeira solicita a rectificación do seu homólogo vigués e pide que se manteña a candidatura única pro conxunto das Illas Atlánticas. Abel Caballero pediulle á Xunta a retirada da proposta de declarar como Patrimonio da Humanidade todas as illas do parque para non seguir obstaculizando, di, a de CIES en solitaria, promovido dende a cidade olívica. As últimas declaracións do alcalde de Vigo, Abel Caballero, en relación á candidatura conxunta de CIES Illas Atlánticas como Patrimonio da Humanidade da UNESCO non sentaron ben en Ribeira. O alcalde Manuel Ruiz, en nome do goberno, afírmase na súa postura para que a Xunta de Galicia se manteña na intención de solicitar esa declaración para todas as illas que integran o Parque Nacional. O rexedor ribeirense lamenta a postura insolidaria do alcalde de Vigo, posto que sen cuestionar a singularidade propia das Illas Cíes, unha singularidade que mesmo motivou de feito que o seu topónimo figure de forma expresa no título da candidatura. Entende que o resto de illas e arquipélagos do parque posúen tamén uns valores propios que xustifican por si mesmos a súa inclusión. Neste senso, a potencialidade e valor global que reúne a candidatura conxunta das Illas Atlánticas é moi superior a unha candidatura única das CIES, e valores medioambientais como os que acredita Sálvora non atopan, segundo el, parangón no resto do Parque Nacional. Por esta razón, Ruiz solicita unha rectificación por parte do rexedor vigués e que non inclúa nas súas pelexas coa Xunta posturas ilóxicas e irrespetuosas con outros concellos, como as que está mantendo. Veciños da parroquia ribeirense de Castiñeiras mobilizaránse este vindeiro sábado ao mediodía contra a construción dunha depuradora de mariscos nas inmediacións do Peirao. As obras iniciáronse a primeiros de ano e xa daquela o Concello veuse obrigado a intervir ordeando a súa parálise ante o malestar veciñal suscitado. Ao parecer, a obra carecía da correspondente licenza municipal. Pasados varios meses, a actuación volveu retomarse ante as queixas dos veciños que denuncian a falta de información respecto ás características da instalación e o estudo de impacto ambiental, así como a posible repercusión no normal funcionamento do porto. Consideran tamén inadmisible que Portos de Galicia poida autorizar a destrucción das rochas do acantilado do Castro. Os vindeiros días festivos e a demanda dos turistas elevan os prezos do marisco e tamén do peixe a unhas cifras próximas ás do Nadal. As nécoras e os peixes planos son os que máis sufriron este incremento. Os praceiros lamentan que as vendas non son acordes a estes prezos. As prazas de abastos atópanse nestas datas cuns altos prezos no marisco en algúns pescados superados polos do Nadal. A escaseza de produto por mor do mal tempo, os vindeiros festivos e a demanda dos turistas son os motivos desta subida. Bueno, os precios están un pouco caros, o marisco, todo influye. Polas festas, date de conta que tamén esta semana pasada estuvo a semana de temporal, tampouco non houve, entonces vimos arrastrando un pouco de escasez. Moi caro, moi caro todo, porque hai pouco peixe. La verdad es que un poquito caros, sobre todo el pescado plano y el marisco un poquito caro, pero bueno, en verano suele pasar siempre y más esta semana del mediados de agosto. A nécora e os peixes planos son os que máis sufriron este incremento. Estamos falando de aquí va 20 euros máis ou menos, casi doblou. A nécora hai escasez dela porque claro, non hai moita captura, entonces hai moita festa, moita cousa, a nécora de aquí está moi cotizada. Pienso que lo que más subió es el pescado plano, lenguado, rodaballo, coruxo, creo que son los pescados que más subieron. Pues mira, te hablo del rodaballo cerca de 40 euros, mínimo 10 euros en kilo. A pesar da subida dos prezos, os praceiros lamentan a escaseza de clientes. Pasa que xente non hai ningunha, xa ves? Xente nada. A ver, hai xente de fora, hai moita demanda, pero as vendas están bastante quietas, non vais a pensar que hai moita movida. Dende a praza agardan que os produtos volvan ao seu prezo normal e acabar o verán aumentando as vendas.
Imos agora ata o Grove. Ali un taxista acaba de poñer en marcha unha iniciativa para garantir a seguridade das mulleres unha vez baixan do seu coche. Martín comprométese a agardar a que entren na casa. Di que dende hai tempo moitas mozas llo pedían, así que decidiu estendelo a toda a súa clientela. Agora agarda que os seus compañeiros tamén se sumen a esta iniciativa. Unha viaxe no taxi de Martín non remata ao chegar ao punto de destino. Antes de marchar, este taxista meco comprométese a agardar a que as súas clientas estean dentro do portal da súa vivenda. Trátase dunha iniciativa persoal que busca apoiar a aquelas mulleres que sintan medo pola noite. Gústame esperar, basicamente gústame esperar. Se nunha zona así moi apartada que non hai luces, pois, oi, miro solo coas luces do coche, mentre estou aparcado, xa lle dá esa seguridade que se marcho e queda unha zona moi oscura ou que sea, pois mira, pois sempre lle axuda, polo menos a non ter ese medo no corpo. Martín explícanos que hai tempo que agarda que as mozas entren na casa. Di que tomou a decisión de poñer este cartel porque moitas veces xa eran as propias clientas as que lle pedían que esperase. Xa mo teñen pedido. Antes de ter o cartel, había chicas que si de noite si como pedían, que se podía esperar no portal. O cartel leva tan só unha semana pendurado no salpicadeiro do seu coche. Nestes días xa recibiu numerosas felicitacións por parte dos seus clientes. Que me parece unha idea moi boa, eso que hai moitos, coméntame que en outras cidades de España que sí que o fan e que está moi ben, que deberían de facelo o total de concellos, de taxistas de todos os concellos de todos lados, evidentemente. Martín agarda que a súa iniciativa sirva para que moitos outros taxistas tomen conciencia. Algúns xa se interesaron pola medida. Teño un compañeiro que mesmo onte me chamou, paseille o logo que teño, enviéillo porque el vai facelo mesmo en Ribadavia. Un compañeiro meu de Ribadavia vai facer o mesmo logo que teño eu para poñer no taxi tamén como unha iniciativa propia ali en Ribadavia, que tamén que non teñen ese servicio, e a partir de agora por si o van a ter a él. Ademais do taxi de Martín, na nosa contorna hai outras localidades onde se aplican medidas semellantes. É o caso de Cambados, onde os taxistas da vila tamén inclúen nas súas viaxes este servizo, e todo para garantir que todas as viaxes rematen con final feliz. Seguimos con máis actualidade. Noia vai acoller mañá e tamén o venres a 20ª edición do seu Festival Internacional de Jazz. No encontro participarán destacados grupos e solistas a nivel europeo, como é o caso de Nani García Trío, los Hot Chocolates Orquestra, Antonio Castaldo Quinteto e o italiano Francesco De Rico e o seu cuarteto. A dirección do certame corre outro ano da man do músico local King García. Os concertos desenvolveránse na Praza da Constitución a partir das 9:30 da noite. Dende a Concellería de Cultura do Concello de Noia destacan a consolidación desta cita e a excelente acollida que ten entre o público edición tras edición. Renfe vai reforzar o servizo de tren de Vilagarcía de cara á Festa da Auga. A empresa pon a disposición 1.500 prazas adicionais nos seus trens dende mañá ata o vindeiro venres. Segundo explican, o obxectivo é favorecer o transporte por ferrocarril a este tipo de eventos, poñendo en circulación todos os trens disponibles. Con esta ampliación, a oferta global de ambos días é de preto de 20.000 prazas. Ademais, está previsto realizar controis de acceso aos convois para evitar aglomeracións. O que sí, Renfe recomenda anticipar a compra dos billetes polas canles de venda habituais, como son a súa páxina web, as billeteiras, a aplicación de Renfe Ticket ou a través do teléfono. A Festa da Auga que se adiantou hoxe para os máis pequenos e pequenas de Vilagarcía. A Escola Infantil Municipal festexou o día grande do municipio co seu alumnado. O mal tempo non impediu que as nenas e os nenos gozaran lanzándose auga uns aos outros. Lo estamos pasando bien. Estamos en la fiesta del agua, con globos. Con la piscina. Agua. La fiesta de los globos. Muchos. Hay que muchar todos. Jugar. Con el agua. Vilagarcía chégase o día grande das súas festas. 2 días antes da súa celebración, a Escola Infantil Municipal Bonecos adianta o gran evento e o festexa co seu alumnado. Todos os nenos e nenas da escola gozaron coa auga. Pois, como son as festas de San Roque, mañán xa é festivo, temos todos os anos organizada a Festa da Auga, que é o máis importante das festas de San Roque, aquí na escola. Facemos primeiro unha salida cos bebés e os de un ano, e despois unha cos maiores, que son estes que están aquí agora. Globos, mangueiras, charcos, os nenos e nenas da escola puideron lanzarse auga de todas as formas posibles. Poñemos todas as formas, bolsas cheas de auga colgadas, globos cheos de auga en bañeiras,
mangueiras que están soltando chorros, algúns con difusor, outros chorros que os nenos teñen botellas debaixo para enchelas e vacialas. Bueno, unha serie de auga todo no chan para facer o que lles encanta aos nenos, que é salpicar nos charcos, pero esta vez con permiso. É si, moi ben, moi divertido. O mal tempo non afectou a que os nenos gozaran da súa festa. Claro, é que ti imagínate que no día da auga chova, que a festa vai a celebrarse igual. Home, se chovera, se fixera moito frío anulábamos, pero con un día como este perfectamente, porque xa estamos con secadores e toallas secándos e poñéndolles a roupa limpia, porque trouxeron equipo para a auga. Unha vez rematada a festa, as mestras secaron rápido aos nenos e nenas para que dentro de 2 días estean en perfectas condicións para gozar da festa da auga cos maiores. Valga vende aprobar o Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os incendios forestais. O obxectivo é planificar a xestión da biomasa nas redes de faixas secundarias. O plan incorpora unha análise territorial e xeográfica dos 40,6 km cadrados do termo municipal de Valga e outra do risco de incendios. Entre o 2008 e o 2017 rexistráronse 50 lumes con case 19 hectáreas queimadas. A Brigada de Obras do Concello de Noia vende efectuar desbroces nos accesos aos areais de Boa e Taramancos. O obxectivo destas actuacións é facilitar os desplazamentos ás praias. Estes desbroces compleméntanse coas tarefas de limpeza que se están a desenvolver tamén nos areais e que continuarán ata finais de verán. O Concello de Vilagarcía porá en marcha a partir de outono unha nova edición do Obradoiro de Emprego Labora Xoven. Nesta ocasión formará a 16 mozos e mozas nas especialidades de socorrismo en espazos acuáticos e promoción turística local e información ao visitante. A Xunta confirmou a aprobación do proxecto e a concesión da subvención de 180.000 euros. O Concello chegará a outros 25.000. A Concellería de Turismo da Pobra do Caramiñal programa unha saída á illa de Sálvora para o vindeiro 24 de agosto. A hora de saída está prevista para as 4 da tarde e o regreso será ás 12 da noite. As prazas son limitadas. Os prezos para os adultos será de 24 euros e para os nenos de 4 a 12 anos de 16. 13.000 persoas achegáronse a pasada fin de semana a Vilaxoán e Vilagarcía para participar nas diferentes actividades do Festival das Revenidas. A pesares do mal tempo, a cita aguantou o tirón. Segundo a organización, os concertos de pago reuniron a preto de 7.000 persoas. Pola súa banda foron 5.000 os que participaron da sardiñada popular do sábado no Parque de Dona Concha, que deron conta dunha tonelada de sardiñas. Boira acollerá mañá a terceira edición da Travesía a Nado Illa de Bensa. A proba está organizada polo Concello en colaboración co Club Náutico de Boiro. Está prevista unha participación próxima aos 180 deportistas. A praia de Carragueiros acollerá mañá xoves a terceira edición da Travesía a Nado Illa de Bensa. A proba, organizada polo Concello en colaboración co Club de Natación Boiro e a Federación Galega de Natación, arrancará ás 5 da tarde. Integrada dentro do circuito de augas abertas da Federación Galega de Natación, a travesía contará con 3 percorridos distintos, dependendo da categoría. A travesía importante, a grande, son 3.000 metros, que é salir desde a praia de Carragueiros a dar a volta á Illa da Bensa e chegar a terra outra vez. Despois temos unha travesía de 400 metros que é para rapaces ao mellor do 2008, pa diante ou así, que esa é máis ben é un hobby. Non hai primeiro, segundo, terceiro, simplemente ao chegar á meta se vai a poñer unha medalla a cada un e non queremos que sea competitivo, creo que o pasen ben. Iso é ao largo da playa, un recorrido para que a xente que este na playa estando bo día, que esperemos que sí os vexa e tal. Despois hai outra intermedia de 1.000 metros que é o mismo que ese tamén ao largo da playa, para que a xente que este tamén os vai a ver. Aí xa entran todas as categorías que queiran, que, bueno, que non lle 400 lle parece pouco e 3.000 lle parece moito. Dende o Concello agardan a que a proba sexa un éxito, como aconteceu nas edicións anteriores, animando a participar nela. Estamos falando dunha travesía moi bonita, que o ano pasado foi todo un éxito. As aguas da praia de Carragueiros son unhas aguas moi tranquilas, as previsións meteorolóxicas parece ser que van a ser bastante boas, bastante aceptable. Entonces, creemos que é unha xornada
unha xornada pois propicia para disfrutar dun deporte tan bonito como a natación. Dende o Concello, pois eso, transmitirlle ao Club de Natación Boiro todo o noso apoio para este tipo de probas. E como digo sempre, Boiro, a xente de Boiro é moi activa a nivel deportivo e estaremos aí ao seu carón para que sigamos avanzando. E como cada ano por estas datas, a mediados do mes de agosto, a Concellería de Deportes da Pobra do Caramiñal celebra o Día do Deporte na Rúa. A actividade está enmarcada dentro do programa Veráns Deportivos que o Concello pon en marcha durante o período estival, dirixido principalmente aos máis pequenos. Este ano, todos aqueles rapaces que o desexaron, de idades comprendidas entre os 7 e os 14 anos, puderon participar en diversos xogos e actividades como o fútbol e o baloncesto 3x3, o voleibol, o badminton, o tenis de mesa ou o remo, entre outros moitos. Os xogos desenvolvéronse en varios escenarios abertos: a Praza Alcalde II Durán, as pistas deportivas do Castelo, o recheo portuario e a Praia do Areal. Para a organización das actividades, a Concellería de Deportes contou coa colaboración de boa parte dos clubs deportivos da localidade. Facemos agora unha pausa para a publicidade e de contado estamos de volta aquí en Canal Rías Baixas coas noticias da cidade de Pontevedra. Ata agora.